Mañá espertei cos berros angoriados da madriña e de mamai. Berros que aterrecían como se tivesen lume. Os ecos aparuñaban polas paredes e ar que viña rechando o aire. Sentín como se me escazasen a alma. Morrera o padriño. O médico adiantáranos que, segundo o mal que parecía no corazón, iríase deste mundo supetamente, sin dar chío, sin sufrir. E debeu acontecer así pois eu non lle escoitara queixa algunha. E na víspora inda estivera cantaruxando na cociña. Erguinme da cama como un lóstrego, pero en vez de saír debruceime no peitoril da xanela e quedei como un papón mirando o río. Non sei que tiña que ver o río coa morte do padriño, pero o caso é que alí me estiven seguindo cos ollos o fuxir da auga. Tal vez, sin pensalo, estivise comparando coa vida da xente. Na escola lera algo deso, lera que os ríos van dar ao mar e da mesma maneira, con igual présa, nós alancamos cara á morte. O sol veu espreguizándose ao xeitiño por derriba do castro. Axexou primeiro co seu ollo de lume e logo espargueuse en gaiolas mornas sobre o mundo. Nunca observara eu esa astucia. Denantes de o sol chegar, todo estaba branco de xeada, o camiño, as leiras, o monte. Pouco a pouco foise derretendo. Tras dela quedou unha tona de lama pegaxenta. Pasou un carro cantando, os bois ían antepostos, e detrás, cunha man no chedeiro e na outra unha quillada, un home esfarrapado, con cariz de fatiga. Era no tempo da labra. O carro ía cargado de esterco ata a orella dos ladrairos, botaba fume. Na traseira tiña un xeito de parediña feita de chotas. A min gustábame o ulido do esterco e tamén botalo o carro coa forcada. Cando era un palloco grande erguíao coas mans ou viña meu pai a axudarme. A madriña seguía laiándose a berros, daba mágoa ouvila, se fose de noite meteríame medo. Falaba barullo co padriño anque el, estando morto. Eu quixera non ouvir, estar lonxe, pero non podía, a menos que me guindase no camiño. Inda bo foi que non se acordaran de min. Ninguén me chamou e eu seguía alí, cos cóbados no peitoril. Derretérase a xeada. Pasaron mulleres e homes con legoñas, trollos e angazos ao lombo. Amais de ser a lúa que escollen para que o trigo non bote caruncho, estaba bo día pa traballar. Un día de sol ridente e de terra enxoita. Todos rebulían. Uns quebraban cadullos coa cota de rañas e sachos, outros esparexían o esterco coas forcadas. Despois veña sementar, e de seguida abrían os sucos co arado de pau. As derradeiras deixaban orelas de soma ás dúas bandas, e con trollos e legoñas viñan outros acochando o esterco descuberto. Os nenos chamaban o gando e escorrentaban as lavandeiras que papaban a semente. A min gustábame ollar os sucos, sobre todo os que facía xente nun gaspalleiro. Parecían un debuxo, cos seus repinicoques, as súas voltiñas de acordo co ancho e o longo de cada leira. Aquilo era unha arte. Voltei mirar para o río e a comparalo coa vida de todos, a da xente que facía a labra, a dos que estaban lonxe ou navegando ou aínda non naceran. Que procesión inmensa é o mundo. Que feira, onde a todas horas chegan uns e outros vanse.